as multas por maltrato animal e introducir mecanismos de prevención e de fomento da sensibilización e educación a prol do respeto aos animais, pensamos que un pequeno paso imos continuar facendo máis propostas en prol do benestar animal dentro da Cámara Galega e pues, deixo concluir. Ben, bueno, tanto dende a Asociación Animalista Libera como dende a Fundación Franz Weber, a valoración só pode ser positiva, por canto incrementamos a contía das multas e engadimos un bloque que nos denominamos como pedagóxico que, por primeira vez na historia, obriga a Xunta de Galiza a desenvolver campañas de sensibilización. Dende logo, cremos que esta é a primeira lei que se reforma sobre protección animal nos últimos 4 anos no conxunto do Estado e, ademais, é unha das poucas normas legislativas que contempla esta obriga das autoridades a desenvolver campañas e a traballar xunto cos colectivos en defensa dos animais.